A primera hora de la mañana, el Partido Socialista presentaba su lista en el Pazo de Xustiza. Miguel Fidalgo criticaba que el Partido Popular no hiciese lo mismo. Hai 4 anos, o Partido Popular estaba con nos coas 9 da mañan, como nos presentamos a lista, cando se abre o proceso, as 9 da mañan en punto, pois xa non está. E aparte, ao parecer, vai tardar varios días en presentala. É simplemente que non a ten feita, que aínda están cuadrando os números, que Baltar e Núñez Feijóo están nunha disputa patricida entre os dous, a ver quen se mete máis goles. Para Fidalgo, la lista del Partido Popular está llena de errores. Restringir a presencia da muller ao Parlamento Galego me parece unha grave cuestión. E por outra parte, é como o feito de ter que recurrir a unha persona allí a esta provincia para representar os orixanos, me parece tamén unha cousa moi grave, que no Parlamento de Galicia o cabeza de lista, o que dirixa a representación dos orixanos, xa unha persona que pasou por aquí unha vez, 2 anos, e pasou para forrarse. É dicir, unha persona que veu aquí a regalar a caixa de Ourense a outro. E me parece grave que esa sea a persona que o Partido Popular nos quere presentar como candidato, non?